A Semana Santa de Porto do Son recupera neste 2023 a plena normalidade tras varios anos limitada pola COVID. As celebracións darán comezo este venres coa misa e procesión na honra da Virxe das Dores. Despois de 2 anos de paréntesis de obrigado pola pandemia do COVID-19 e o pasado ano que o chamamos de transición por non haber celebrado todas as procesións, este ano retomamos con ilusión o noso cometido organizando todos os actos procesionales da nosa Semana Santa como se viñan facendo antes da pandemia. Comenzando co próximo día, viernes día 31, Viernes de Dolores, e finalizando o domingo de Pascua, 9 de abril, como figura no cartel que presentamos coa imaxe da nosa Virxen da Soledad. O domingo pola mañá terá lugar a tradicional bendición de Ramos na Praza de España, seguida da procesión da Borriquiña. O calendario de celebracións continúa o martes co Vía Crucis e o xoves coa procesión do Exceomo. O venres pola mañá escenificarase o Santo Encontro e pola tarde terá lugar o desencravo e procesión do Santo Enterro, seguida da Soidade. A Semana Santa concluirá o domingo de Resurrección, coa procesión de Xesús Glorioso e o Encontro. O alcalde de Porto do Son quixo agradecer o labor da Confraría da Paixón do Noso Señor e de todos os colaboradores que fan posible este amplo abano de celebracións. Creo que hoxe o que me corresponde facer é dar as gracias a todos os que, co voso esforzo e a vosa implicación, facedes posible unha celebración cargada de historia, de solemnidade, de tradición e de moita emoción. Luís Soujo tivo tamén un emotivo recordo para don José Santos, párroco de San Vicente de Noal, falecido en 2016.